sentín un medo terrible. Ese é o que di unha veciña de Lugo, porque se atopou fronte a fronte, cara a cara, cun xabarín. Esta veciña chámase Amelia, ela saiu tranquilamente a pasear o seu canciño, pois sobre as 2 da mañá, porque chovía moito pola tarde, dixo, bueno, vou ir estirando un pouco a hora, e de súpeto viu tan preto, a menos de 3 metros, este porco bravo, que di Amelia, é que eu sentía como roncaba, sentía e vía as patas deste porco bravo fozando tan preto de min que morrín co medo. Normal, tamén xo digo, espiño, normal, porque mi madriña eu atopo un porco bravo aí a esas horas da mañá, eu vou co meu can, eu non penso nada bo. Normal, moito cuidado porque de repente comezas a escoitar roñar o porco bravo e obviamente está soa de noite diante del. Falamos xa con Amelia. Amelia, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Porque estamos falando, Amelia, máis ou menos entre a 1 e as 2 da madrugada, verdade? Foi isto, máis ou menos? Sí, máis ou menos, sobre a 1 da madrugada, un pouco máis, tal vez, porque diluviaba, era unha noite que diluviaba, esperei que parara así un pouco para sacala. Amelia, o máis curioso é que creo que a túa cadeliña vida xa case te avisou porque usmou o perigo e comportouse un pouco raro nada máis aí do portal, non? Sí, de hecho non quería salir, o que pasa é que eu pensei, pois, chove moito, eso, pero claro, porque temos aquí parcelas que non están construídas, entonces digo, vamos aquí ao lado do edificio, porque además é un edificio grande, 56 viviendas, e hai outros edificios ao lado, e digo, vamos aquí, vamos un momento, porque agora non volvemos sin que ela fixera as súas necesidades, non? Entonces, pois, ela non quería andar, bueno, nun momento dado, non sei se continúo ou quereis preguntarme. Conta, Amelia. Sí. Claro, nun momento dado, que pasou? Según nos metemos na parcela, pois eu digo, pois que pasa, non? Porque ela tiraba para atrás e de momento fixo un tirón, empezou unhos ladridos terribles e a erizarse o pelo, vexo xa detrás de mí un bichazo enorme, porque eu criei-me no campo, vexo bichos, vinos toda a miña vida, que agora vivo en Lugo, igual que aquí campo pero como era ese porco bravo, Amelia, contanos? Era enorme, que facía? Contanos ben, porque claro... Era enorme e eu vin solo ise, de hecho era ise solo porque en ningún momento estaba acompañado de ningún outro, vale? Eu tanto foi que 3 veces entrou, porque hai así como aceras entre parcelas, que son, supoño que serán para construir outros edificios, e quedaron as aceras feitas, non? E el tirou a acera, pero 3 veces intentou entrar na parcela como eu que sei, a 3 metros ou así de min e da cadela, e 3 veces intentou entrar e 3 veces saliu porque eu xa non sabía que facer, pedín auxilio, pero claro, era unha hora... A esa hora non hai ninguén, claro, Amelia. Creo que diste, menos mal que estaba contigo a túa cadeliña a vida, porque senón o mellor o porco bravo chegábase máis do que se achegou, que xa non foi pouco, non? No, bueno, é que se mantuvo paralela a min e todo o tempo... Non tuve medo a túa cadela? Con uns ladridos inmensos e ela, pois, claro, tamén se puxo, eran 2 cadelas para prácticamente do erizada que estaba. E, bueno, eu tamén, e Gracia non se soltou, xa digo, porque si, ou se me solta, ou ataca ela ou a min, unha das 2 íbamos. Amelia, ti ainda telo medo no corpo, verdade, muller? No, eu creo que isto non o deseo nin ao maior enemigo, eu digo, porque ainda na miña casa, a ver, claro, intentan decirme, vaia, que biches doble, bueno, así de broma, pero eu digo de verdade, o meu maior enemigo non lle deseo o que eu pasei, e eu non son de onte, non son unha persona de onte, son unha persona maior, criei-me no campo e viví moitas situacións. Esta é a situación de máis medo, así, de outras situacións personales e tal, pero de medo así, medo, nin accidente de tráfico, porque o accidente de tráfico é despois, pero non o ves vir, entendes? Pero eu vin vir a morte 3 veces un día nós, No, Amelia, iba e viña. Cuidado, que a situación de atoparse así ti soa coa tua cadeliña a 1 da madrugada. Amelia, por poñerlle un toque de humor, porque obviamente pasáchelo moi mal, xa che digo eu que dixen, son unha persoa maior, pero digo unha cousa, pola voz parece que tes 18 anos como máximo, así que un placer falar contigo na hora galega, vale? 70 tampouco, pero bueno, muller, es unha moza, es unha moza. Estás feita unha moza. Ti olvídate xa, home, do que pasou co porco bravo. Olvídate. É bastante ágil, porque senón, de verdade, asustaríame, empezaría a correr o que sei o que faría. Amelia, un placer falar contigo, de verdade que sí, un bicazo. Pero que teñan cuidado, que a xente teña cuidado, porque isto non é ninguna broma, que teña cuidado. Amelia, un bicazo. Veña, boas tardes, adiós, moi amables.